Vamos seguir co fascismo, porque estes anos que comezan a min, és unha fascista, ao mellor pareceus absurdo, pero eu preguntábame que me queren dicir con que son unha fascista, porque eu sabía moi pouco de fascismo, e fun rodando, fun pensando, porque eu falo vos que eu levo 4 anos dándolle voltas a todo o fenómeno social desde o momento que me posiciono. Vamos co feminismo, dicía eu. Había un movimento feminista a nivel mundial, as sufraxistas. En Italia tamén. Falo eu de como Valentín de Saint-Point métese aí e di non, as mulleres tamén somos futuristas. Mais isto vai pasando, non? Co tempo hai outras mulleres que son críticas. Entran ao futurismo e din concordo con isto, mas con isto non. Rosa Rosá. Rosa Rosá era, eu creo que unha intelectual de primeiro nivel que milita no futurismo con outras, pero di cousas do tipo non pode haber ese futuro tan pleno sen recoñecer os dereitos das mulleres, a súa realidade, a maternidade e tamén a realidade social. Entran ao futurismo porque o futurismo, por exemplo, de entrada, sí que pedía o voto feminino, sí que pedía unha reforma agraria. A ver, o feminismo, dicía, as mulleres do rural, pois sempre están peor. O futurismo, predecesor do fascismo, tiña uns ideais que estaban ben. Rosa Rosá escribe na revista A Italia Futurista. Escribe, Valentín de Saint-Point escribe manifestos. Pero Rosa Rosá era unha auténtica intelectual, escribe ensaio, escribe narrativa tamén, era poeta, era artista, era pintora, era unha intelectual super completa, super... Que pasa cando ti queres ir atrás ao fascismo e atopar que pasou no movimento feminista? Pasa que encontras moitos vacíos. É como se realmente non pasase nada. Pero eu, que non son historiadora, as historiadoras con eses vacíos e eses silencios son superprudentes. Eu, como a muller, non quero ser prudente cando nunha etapa histórica desa relevancia atopamos un vacío documental do pensamento crítico das mulleres. A miña hipótese é clara. Estas mulleres quedaron fora. Rosa Rosá abandona o futurismo, continúa pintando, escribe unha novela, seguramente escribiu moitas cousas que non se lle publicaron. Esta é a miña hipótese. Como ela, grande pensadora, feminista, ensaísta, na súa casa non ia escribir. Ela tería a necesidade de deixar iso. Pero isto non nos chega. E de repente parece que aquí non pasou así nada. Non houbo mulleres críticas, non houbo creación feminina. Mais sí que a houbo. Eu teño claro. Pero eu cando miro a Rosa Rosá, digo, esa grandísima intelectual sae do futurismo, vai para a súa casa, continúa pintando, é dicir, crea, sigue creando ata a súa morte, pero queda aí esquecida. Eu cando miro Galicia, non, vou falar de Galicia, a xeración nós, eu son a favor de coller ese legado e retomar o carácter filosófico e tal, pero eu
tamén son moi consciente de que a xeración nós invisibilizou as mulleres. Había mulleres intelectuais. A súa presenza, o que escribiron na revista Nós é testemunhal, é residual case. Hostia, a sociedade é patriarcal. Silénciase as mulleres en todos os sitios. Hostia, en Galicia pasa iso. E hoxe facemos grandes homenaxes a Castelao e a mí igual. A xeración Nós en xeral témola sempre. Mentras empoderamos un mandilón de cadros, joder. Hai tipos por aí facendo performance que poñen un mandilón de cadros, hai unha festa que reivindica todo lo nuestro, que se vai cun mandilón de cadros, romantizamos a muller que estaba na súa casa, atendendo a súa casa, criando os seus fillos e atendendo da horta. E isto é super bonito. Pero a xeración Nós aínda imos facer a brincadeira Irmandades do Falo. Sabes? Aquela, hostia, parémose, porque o do mandilón de cadros ten unha forza simbólica que non a xente non quere entender. Ten forza simbólica porque fala da túa avoa que o domingo se erguía cedo para facer os callos, para ir toda a familia. E o resto, pois mira, xa ian á feira a tomarlle o vermú e chegar aí e sentar o collón a comer os callos. Ten moita forza simbólica. Volvo a Italia. Que pasa? Que pasou cas feministas? Bueno, pois saen dos movementos que chaman ao progreso e ali quedan mulleres, Valentín de Sant Poi, que intelectualmente non valen a metade que as outras. Non son críticas, son máis simplonas e queren a adhesión, e queren o poder, e queren figurar. E isto vallle o poder. Se imos a Gran Bretaña, hostia, entra a Guerra Mundial e as sufraxistas convírtense nisto. Abandeiradas, apoiando a Gran Bretaña e paralizan toda a campaña polo sufraxio, xa todo dá igual. E tamén falaba da igualdade, unha igualdade natural. E aquelas que estaban adheridas ao movemento feminista saen e din, efectivamente, somos persoas, categorías de persoas. De repente, o que rachan é coa idea de que as mulleres, por ser mulleres, viven unha realidade que precisa acción política. Rachan co suxeito político, como diferente dos homes, oprimido por esa diferencia. Distintas formas de facer o mesmo, de invisibilizar, cando se fala hoxe o borrado das mulleres, que di, que exagerado, home, non estamos a lápis, non é que nos van borrar. Pero sí que se borra, sí que se silencia, e todo o discurso que fale da muller como a suxeito político. E suxeito político naceu, e isto marca a súa situación en sociedade. E isto precisa acción política concreta. Pero difuminamos todo. Isto xa o fixo o futurismo, movemento predecesor do fascismo. E eu, cando era que eres fascista, que tal? Eu digo, eu teño que saber máis de fascismo, porque non sei que me están dicindo. Vale, pois aí vos lo deixo. É certo que eu pensaba moitas veces, digo, carallo, que a xente ben lista toda. Porque agora hai aí centos, miles de persoas dicindo, eres unha fascista, non sei que. Joder, estes entenderon o fascismo, eu a máis que cheguei a que era unha cousa moi mala, que pasou en Italia,
que era de dereitas, é dicir, tiña coñecementos básicos de fascismo. Porque eu non son politóloga, eu non fui nin á universidade. Pero eu vou vos dicir unha cousa, mulleres. Non hai universidade no mundo que vos vai a dar a historia real das mulleres. Porque sempre estaban relegadas. E as mulleres críticas sempre estaban e estamos excluídas, silenciadas e ridiculizadas. Dígovolo eu hoxe. Eu son random de pacotilla e as persoas que me chaman random de pacotilla romantizan un mandilón de cadros para falar da muller galega. Chámanlle Irmandades do Falo, as Irmandades da Fala, que é case rirse de todas as mulleres intelectuais daquela época que foron silenciadas, con presenza testemunhal na revista Nós. E isto ten unha potencia simbólica moi grande e fálanos dunha Galicia que sigue sendo machista, misóxina, e que desde o galeguismo fusionou unha axenda internacional mentras berra anti-imperialismo, e esa axenda internacional é máis misóxina que há moitos anos. Teríamos que volver ao fascismo que eles sinalan como se poderamos sinalar algo de hai un século que seguise hoxe tendo efecto, que eles sinalan, din antifascismo, sen entender o fascismo. E sen entender, cando din feminismos e transfeminismo, sen entender que detrás do fascismo houbo moitas mulleres que bastou con silencialas, botalas dos espazos futuristas, non estar abertos a debate para que a sociedade se radicalizase.